tema da formulación do Estado Social xa está dito prácticamente todo, e seguramente que os que me precedestes pola mañán e a primeira da tarde pois xa o dixestes, non? Co cal, simplemente me quedaría ca idea inicial de que é un concepto histórico, de que, polo tanto, ten xorde nun momento concreto da historia como forma de organización política, evolucionou desde o propio comenzo, desde a formulación aquela temperada de von Stein ata Hermann Helle, finalmente nas postermetias dos anos 50, cando xa se cuestiona ca modificación ca redacción da Constitución alemana, e que, polo tanto, como concepto histórico que ten un nacemento pero pode ter un final. É dicir, as cousas aí teñen que quedar claras do principio, porque non é, igual que calquera outro fenómeno histórico de carácter social, non é algo que unha vez que teña chegado a forma de organización do Estado se vaya a manter indefinidamente sin que se faga nada. E quero con isto xa poñer de manifesto a dimensión política esencial de calquera dimensión xurisdiccional que se faga da protección do Estado Social. Quero dicir con isto que hai unha dimensión política a que o Poder Xudicial non pode chegar e, polo tanto, a protección xurisdiccional dos dereitos e, concretamente, relativos ao Estado Social non poden ser tutelados única e exclusivamente polo Poder Xudicial e que ni siquiera, atreveríame a decir máis, ni siquiera primordialmente, non? Neste estado de cousas, polo tanto, partindo desta primeira afirmación e da compoñente ou como se articula o Estado Social hoxe en día na Constitución Española, que, como xa se dixo aquí, non é tributaria a nosa forma de organización política únicamente do carácter social do Estado, tamén a evolución da que se denominou a forma democrática e a forma do Estado de Dereito, non? A primeira desde o ámbito liberal. Esta concepción e esta decrepitude, porque calquera que se ponga a estudiar isto, primeiro que ve que o Estado Social está en crise desde antes de nacer, non? Joder. Entonces, claro, está en crise, pero aínda así se mantén unha serie de elementos fundamentais e nucleares que son os que fan que seña como a Constitución ou como forma de Estado recognoscible ese Estado Social, e en canto a deriva, sobre todo producida a partir dos anos 90, nos paradigmas constitucionais dos que despois tamén somos tributarios, dá lugar a que moitos autores reflexionen sobre que o que ten pasado ca decrepitude do Estado Social e como o Estado ou de que forma encara o Estado as necesidades sociais. E aí Bobbio é moi claro, cando xa escribía hai 20 e pico anos, que esa decrepitude do Estado Social levaba a tendencia ou a tentación infelizmente cumplida de reprimir as necesidades sociais en vez de atendelas, non? Aínda que o comento varias veces ao longo do relatorio, non deixo xa neste momento de chamar a atención como ese tipo de preconizacións no ámbito de hoxe en día, que non abonda máis que abrir o periódico para ver como desde ordenanzas municipais que establecen sancións adicionais para as acampadas nas rúas, hasta a colocación de cartéis, a reforma no Código Penal que introduce novos tipos delictivos para determinadas formas, que non é outra cousa que unha versión da criminalización da liberdade de expresión. É dicir, son medidas de carácter represivo que tenden a ocultar un conflito social existente. Entonces, ante a retroacción dese Estado e ante a existencia dunha serie de necesidades, a actuación civil que podría determinar e que podría promover unha revitalización dese Estado Social queda, e iso xa está estudiado desde hai tempo, queda solallada por esta invisibilización desa propia circunstancia. Dito todo o anterior, por lo tanto, ese contexto político e sociolóxico, se se quere, onde se imbrica o Estado Social, a seguinte cuestión que xa abordou Xulio foi a dimensión constitucional do Estado de Benestar. En primer lugar, decaime 5 chanzos, son 4 chanzos moi rápidos porque xa foron avanzados. En primer lugar, a incorporación xeracional dos dereitos fundamentais nas constitucións, sabedes de sobra, tres fitos fundamentais: os dereitos de primeira xeración, liberdades negativas con carácter defensivo e non intervención do Estado, Estado xendarme simplemente para reprimir aquel que me quite as liberdades individuais. Segunda xeración de dereitos, que son aqueles xa que teñen natureza social, natureza colectiva, nos que xa nos interesa a nos porque xa se perfila aí o Estado Social e que, por lo tanto, no discurso tenemos que ter en conta. E unha terceira xeración de dereitos
que son os dereitos de carácter difuso, pero cuxa proxección e cuxa titularidade, as novedades que o interés difuso que é na defensa do medio ambiente confiren en relación á titularidade de quen pode exercer a súa defensa, determinan tamén un interese indisolublemente unido ao concepto de estado de benestar e a maneira en que a cidadanía ou o poder público pode instar a acción da xustiza para facer valer os postulados do estado de benestar nese sentido. En segundo lugar, claro, cabe preguntarse o que, bueno, e volver a insistir, hai que volver a insistir porque, claro, non todo o mundo, ahora máis seriamente, pero hasta fai pouco tempo non todo o mundo tiña tan claro o carácter normativo da Constitución. Que quere dicir isto? A concepción sustantiva da Constitución e o que se denominou por parte, por o sector da doctrina, a rematerialización dos dereitos, non? En primeiro lugar, en relación á sustantización da Constitución, o carácter normativo, é necesario, unha vez máis, recordar o 9.1 e o artigo 1 tamén, claro, o carácter vinculante da Constitución no seu conxunto. É dicir, o seu conxunto, veremos como isto se proxecta singularmente sobre os principios rectores do ordenamento da política social e económica recollidos na Constitución. Algo que, polo tanto, vai ter algún tipo de utilidade, aínda que non haxa mediación legislativa, e iso é importante. E é importante desde o punto de vista judicial, porque, aínda que non se desenvolva a actualización legislativa do dereito constitucional, é necesario telo en conta. É necesario telo en conta como criterio hermenéutico, como mínimo como criterio hermenéutico, e como criterio que debe de informar toda a actividade judicial. Por lo tanto, no que nos interesa ou no que interesa a actualización do Estado Social por medio do Poder Judicial, isto ten que quedar claro desde o principio. Establecemento dunha serie de obrigas como consecuencia do Estado Social na Constitución que teñen un carácter vinculante e que teñen carácter positivo, son obrigas de facer, porque obrigan aos poderes públicos a actuar en determinado sentido. E o aplicador do dereito vai ter que ter en conta precisamente esta circunstancia. E en segundo lugar, a outra nota característica do constitucionalismo contemporáneo en relación aos dereitos que se encontran recollidos é o carácter garantizado, é dicir, que se recollan instrumentos de garantía da tutela deses dereitos, porque senón sería unha declaración como as antiguas constitucións que eran simplemente declarativas de dereitos a marxen do que despois fixese o legislador, non? Isto non é así, por lo tanto, vincula desde o principio, desde o primeiro momento. Entre unha cousa e outra, cal é a actividade do xuiz? A actividade do xuiz a hora da aplicación da Constitución debe serlo en todo o seu conxunto, evidentemente, como explicou Xulio, que as matizacións que establece o artigo 53 de que maneira vinculan os dereitos, pero nunca pensando que haxa dereitos que non vinculan e haxa principios que non vinculan, porque sempre hai que entender toda a política pública e o aplicador e aplicadora do dereito teñen que ter claro que non poden obviar ningún deses principios. Agora ben, como a Constitución establece unha sorte de marco de convivencia onde caen varias políticas públicas que a doutrina ten sinalado que teñen como finalidade todas, no noso caso, entre outras cousas, cumplir as finalidades do Estado Social. Logo, o que se lle deixa ao legislador e que, por tanto, o xuiz e a xuiza teñen que ter en conta é que se establecen na Constitución varias posibilidades de cumplir o Estado Social, pero que en todo caso se ten que cumplir o Estado Social. E que, polo tanto, iso é algo tamén que hai que ter presente na aplicación da norma. Ligado a isto está o que se denominou o xuizo de ponderación. O xuizo de ponderación significa, e para min é das cousas máis importantes que ten pasado nos últimos tempos, e escoitei tanto a Emerich como a Xulio Ferreiro xa falar disto, para min tamén, cando preparaba isto, era do máis importante. O xuizo de ponderación na doutrina é aquel por medio do cal os distintos principios e dereitos constitucionais que ás veces establecen formulacións tan ambiguas ou tan amplias que poden chegar a presentar certo conflito entre sí, certa tensión, deben de ser resoltas polo que se chama o xuizo de ponderación. Que significa isto? Que, mediante argumentación xurídica e mediante motivación da resolución, debe achegarse a unha solución que seña materialmente xusta en relación aos principios que se establece a propia Constitución. Cal é a gran alarma neste sentido que para o xuizo de ponderación supón o cumplimento dos fines do Estado Social? A modificación do artigo 135 da Constitución. Para min é algo que é absolutamente evidente.
o artigo 135 eríxese como unha mole fronte ao cumplimento do Estado social, dos fins do Estado social, porque o fin do Estado social non é outra cosa que a actividade positiva da administración, para a cal no 98% dos casos fa falta cartos. E, polo tanto, hai un condicionamento en relación á política pública, ás políticas tanto económicas como de outro tipo, pero sobre todo económicas, porque ao final calquera modificación legislativa ten que ir acompañada dunha memoria, porque todo costa cartos, e, polo tanto, isto é unha maneira de atar o desenvolvemento do Estado social. Pero os criterios hermenéuticos que vai ter que ter en conta non solamente o xuiz constitucional, sino tamén a xurisdicción ordinaria, pois vai ser tamén este entre outros principios. Para min esa é a única explicación, ademais, pola cal o brao pasado, este non anterior, se produciu esa severina reforma constitucional. Non había ninguna outra razón dogmática nin de outro tipo como para que se tuvese que realizar unha reforma constitucional. É dicir, o principio de estabilidade presupostaria xa estaba recollido nunha lei. Que pasaba? Que se cambiaba unha maioría parlamentaria e había un novo xogo de maiorías e minorías, se podía obrigar a flexibilizar o principio de estabilidade presupuestaria, por exemplo. E isto que fixo foi impedilo. E, polo tanto, ante hipotéticas futuras diversas maiorías, e estamos falando, evidentemente, xa no plano político, non no plano xurídico, retomando o principio do que cada un pensa do Estado social e de que os distintos actores sociais pensan do Estado social, polo tanto, digo, suporía deixar fora de xogo ante supostas maiorías posteriores precisamente esa configuración. Por lo tanto, quedaría aí como unha lousa unha limitación económica ao Estado social. Para min, desde logo, non foi unha reforma, vamos, o máis importante, 4 minutos, pero vou pola mitade, así que vou moito máis que Xulio. A tutela xurisdiccional dos dereitos fundamentais é que casi nin se disfruta así tan rápido. Esa xa paso por alto. O paradigma do concepto de xustiza como igualdade e liberdade no Estado social, esta é unha das prédicas que máis me gusta, porque para mí segue sendo o no gordiano e segue sendo algo que temos que levar todos e todos como baluarte, non? Para mí está explicado magistralmente por Atienza na súa obra O sentido do dereito e parte no sentido teórico, na filosofía do dereito, de establecer a equivalencia entre a xustiza como igualdade e a xustiza como valor de liberdade. E como actúan, ou como debe actuar o Estado social para a vixencia deses principios, que son 3 dos que preside o artigo 1 da Constitución Española. A xustiza como igualdade, que se entende como igualdade política de participación, a igualdade ante a lei de trato igual en situacións iguais, e a igualdade real ou efectiva que pretende que na aplicación da lei non se produzan resultados diferentes. E, en segundo lugar, o plano de xustiza e liberdade, onde se repasa tamén e se actualiza na propia Constitución a través do artigo 14 e a través do artigo 9.2 as 3 configuracións clásicas da liberdade: a liberdade negativa, a liberdade abstencionista, dereitos individuais que ninguén me pode prohibir, non sendo a colisión co dereito do contrario. En segundo lugar, a liberdade positiva ou liberdade democrática, que consiste en non ter máis limitacións frente á liberdade negativa de non querer ter ningún tipo de limitación. A liberdade positiva de non querer máis limitacións que as impostas por un mesmo, e a imposición dunha obrigación imposta por un mesmo no marco político é aquela na cal o gobernado participa da elección do gobernante para que as normas señan legitimadas por medio desa participación. E, finalmente, a liberdade material ou real. A liberdade material ou real que non deixe ser outra cousa que a posibilidade ou a capacidade para poder de maneira real e efectiva exercer as dúas liberdades anteriores. Como se conectan os dereitos? Estas concepcións de liberdade, algo que foi cuestionado nos anos 50, cando se criticou xa por primeira vez, se fixo unha crítica seria do Estado social e a posición de cada un dos paradigmas na Constitución, resolto tamén pola doutrina, a Atienza tamén moi ben sintetizado, establece que o sistema é medial, é dicir, a igualdade material ou a igualdade real é a maneira de facer efectivos o resto de liberdades. Polo tanto, non pode haber condicións para o exercicio nin de dereitos políticos nin de cuestións relativas a liberdades individuais ou a liberdades de participación, senón se dan as condicións de igualdade para que isto seña posible. Isto que quere dicir que a declaración de que todas e todos nacemos libres e iguais é unha declaración formal se nos establecen os mecanismos para que isto poda ser certo. E na medida en que si se faga, se canaliza a configuración do home e de muller como cidadáns a través de tanto do exercicio das liberdades de carácter negativo como positivo.
Cláusula de Estado Social e Democrático de Dereito e Control Xudicial, e vou acabar con estos nos 2 minutos, vou pasar por diante os principios rectores e todo, vou facer simplemente fincapé en dúas cuestións que recorda Pascual Sala, un monografía do ano 2008, cando fala do valor normativo dos principios rectores de política social e económica. Recorda, carácter normativo directo, artigo 53.2, cando sinala que, o 53.3, que informarán a práctica xudicial. Informar a práctica xudicial significa un mandato directo ao xuiz e a xuiza, aos aplicadores do dereito, para que teñan en conta os principios desde un minuto cero, haxa ou non haxa interposición de acción legislativa. Haxa ou non haxa interpretación legislativa, por máis que se diga renglón seguido que os particulares somente poderán alegalas a través das normas que desenvolvan esos principios constitucionais. Pero iso é un mandato dirixido aos particulares, pero para o xuizo a xuizo é un mandato diferente. E telo en conta xa desde o primeiro momento. Informa desde o primeiro momento a práctica xudicial. En segundo lugar, os principios do Estado Social están positivizados e como a Constitución vincula no seu conxunto, é imposible para o aplicador ou aplicadora do dereito obvialos e, polo tanto, forma parte do dereito positivo que se ten que dar en conta por medio do xuízo de ponderación a hora de dictar a resolución judicial. Se cuestionou tamén, a doutrina discutiu se o Estado social era reversible ou irreversible desde o punto de vista normativo, deixando de un lado a reforma constitucional. No caso que nos ocupa, xa sei que me vas a poñer un minuto ou 0 minutos, no caso que nos ocupa, o artigo 135 foi un exemplo desa reforma constitucional, pero baixo do propio marco constitucional é posible a reversibilidade polo menos parcial, no sentido de que caben distintas políticas legislativas que realicen de forma diferente o Estado Social en función de quen interprete o contido do Estado Social. Eso é algo que recoñeceu o Tribunal Constitucional e non me sei outra cousa que recoñecer o que dixo Zagrebelsky, que na medida en que había un principialismo na Constitución era necesario que no marco do pluralismo houvese distintas opcións posibles, pero sempre, e o recordou tamén o Tribunal Constitucional, sempre que as políticas que se decían ser do Estado Social se orientasen efectivamente ao Estado Social. E xa vou rematando, casi. Podo ver? No, que como dixo o colega, me cortas. Dentro do control da actividade xurisdiccional do Estado Social, destaca na Lei do 98, a Lei de Xurisdicción Contenciosa Administrativa, a parte da actividade en positivo, a gran novedade ou o afianzamento logo do que fora no seu día a grande novedade do control na actividade da administración. É dicir, dado que o Estado Social é ante todo un Estado prestacional, é dicir, que establece un deber positivo para a administración de actuar en determinado xeito conforme o Estado Social para cumprir determinados fins e, por lo tanto, garantir as condicións de liberdade e igualdade, entón, que pasa se non o fai? Se non o fai, existe o artigo 29 que, sin embargo, é unha actuación limitada porque a propia norma establece unha serie de condicións para que se podan efectuar. No obstante, o cal non pode obviarse a súa propia existencia e, a doutrina do propio Tribunal Supremo neste sentido ten sido moi clara en non tanto a serie de obrigas que a administración ten que cumprir e non cumple. E un podía preguntarse, pero como pode ser que a administración teña obrigas que cumprir e non cumpla? Pois non as cumple, ainda que están declaradas en un título dunha forma evidente, como vemos todos os días, recoñecemento de prestacións de dependencia e que non se cumplen, non se pagan, ou hai recoñecementos de nóminas, e me refiro única e exclusivamente a cuestións que teñen que ver co Estado Social, e non se cumplen, non se pagan. Por que non se cumplen e non se pagan? Porque a administración con isto obtén dúas cousas. E isto, claro, estamos aquí falando de defensa do Estado Social, resulta que a administración é a primeira que está en contra do Estado Social. E neste sentido, por qué? Porque é a que comanda políticamente unha serie de directrices contrarias á realización do Estado Social e, por tanto, contra o principio de igualdade. Recoñecemento de prestacións da dependencia, cando xa está recoñecidas en título xurídico habilitante, e iso vemos nos xulgados continuamente, fartamos de poñer sentencias deso, e sigue a administración negando a prestación económica cando está aprobado PIA e toda a historia. Por qué? Por dúas razóns. A primeira, porque hai unha, e con isto xa vou acabar, de verdad, hai un volumen, hai unha porcentaxe de demandas que non se van presentar. Hai xente que abdica do seu dereito sen ir á xurisdicción. Por lo tanto, eso todo é diñeiro que se aforra a administración. E, en segundo lugar, en tanto en cuanto o pao vai e ben, folgan as costas, non? Que pasa? Que hasta o momento de execución da sentencia pasaron 2 anos desde a interposición da demanda e iso é crédito barato. É dicir, iso é para a administración a posibilidade de financiarse. Por qué? Porque mentres que estuvo pleiteando non pagou. Entón, por eso tamén neste sentido é necesario, forma parte do Estado Social, as medidas cautelares positivas por parte positivas, por parte dos órganos judiciais e tamén cando haxe unha sentencia en primeira instancia de efectivizar o dereito recoñecido contra a administración pública. De remato, de verdad, con unha cuestión con relación a isto.
o ámbito de impunidade da administración. Para min é algo que casi me obsesiona. E o ámbito de impunidade de control do Poder Judicial sobre a actividade singularmente do Executivo. Tamén do Legislativo, pero sobre todo do Executivo. Para min é evidente nunha cuestión da que se falou nos últimos meses, a lei de taxas para acceso á xustiza. A lei de taxas o que fixo foi incrementar o ámbito de impunidade da administración e, por lo tanto, dun dos poderes do Estado en relación aos outros dous. O que fixo foi deslegitimar o Poder Judicial na medida en que o Poder Judicial se legitima polo control das normas xurídicas que se encontran vixentes, empezando pola Constitución. Pero na medida en que establecemos unhas taxas abusivas, da igual se son abusivas ou non, porque a xustiza xa non era gratuita no Estado español. Entonces, o establecemento de taxas adicionais a todos os custos que xa había na xustiza, de verdade que acabo, que significa? Significa expulsar do control xudicial unha parte importante da administración. Desde que entraron en vigor as taxas judiciais se reduciu o volumen de entrada no contencioso administrativo o 42%, datos reais do meu xulgado, e a estadística oficial xa está botando datos similares, 42%. Que significa? Que durante este último ano a administración empezou a traballar moito mellor, un 42% mellor, e que, por lo tanto, un 42% máis satisfacción do poder público por parte da cidadanía. Non, hai un ámbito de impunidade. A administración pública sabe que agora, por menos de 600 euros, ninguén non vai litigar porque é un cálculo de probabilidades e, polo tanto, as sancións, que poden ser incluso sancións que en moitos casos das que se teñen visto por aquí nos últimos tempos, non? E incluso sancións represivas de manifestacións públicas, etc., que son de 100, 200, 300 e 500 euros, quen recurre esa sanción? Cando despois hai unha taxa proporcional a eso e o risco dun 60% de perder a demanda na xurisdicción contenciosa. Eso todo é un ámbito de impunidade. Segundo ámbito de impunidade de carácter institucional, ou, bueno, de carácter individual que afecta a tutela xudicial efectiva, a modificación da Lei de Xustiza Gratuita, a modificación dos requisitos para acceso a tutela xudicial efectiva que se plasman na modificación da Lei de Xustiza Gratuita, expulsando por motivos de renta ou por outros motivos que estableceu a propia norma para o acceso á xurisdicción, fai que unha vez máis, se aumente o ámbito de impunidade. E aquí xa ni sequera está relacionado ca taxa, está relacionado simplemente ca expulsión de determinadas capacidades do acceso á xurisdicción, directamente. Ámbitos de impunidade de carácter institucional, me referín hasta ahora individual, institucional. 2. O artigo 135, como dixen antes, supón dunha maneira evidente un elemento de ponderación contrario ao Estado social e tiña como única finalidade, porque es que non existía outra, a súa constitucionalidade por esa razón, única e exclusivamente. Segundo elemento institucional, a fuxida do dereito administrativo na xestión do servicio público, algo do que xa se le falando desde fai moito tempo e, bueno, Martín Rotortillo por outros o conta moi ben, pero seña como fose a deixación das formas de xestión a ámbitos indirectos, ámbitos fundacionais, ámbitos cada vez máis afostados do núcleo administrativo, fai que se produza, e 0 minutos, e xa vou cas conclusións, fai que se produza o que? Un ámbito de impunidade tamén. Por que ámbito de impunidade? Porque na medida en que deixan de existir mecanismos públicos de control e hai que deixar os mecanismos privados de control, producese unha cousa, e é que a imposibilidade de que a iniciativa privada para o control da actividade pública realizada por medio de servicios indirectos poda ser controlada de forma eficaz. E unha última restricción, aproveitando toda a crise, tamén, que supón o aumento do ámbito de impunidade con relación ao Poder Judicial da actuación administrativa, que é a reducción das institucións ou a aniquilación directamente de institucións que serven para a garantía dos dereitos dos cidadáns. Para empezar, ou a que me estou referindo, cando se fala de suprimir as vicevalorias do pobo, ou cando se fala de suprimir órganos de control, órganos consultivos como o Consello Consultivo de Galicia, o Consello de Contas, etc., cando se pon en cuestión a existencia de determinadas administracións que hasta agora, polo visto, facían unha función, pero agora resulta que son innecesarias. Non son innecesarias, poderá ser necesaria a súa reformulación, pero o que é evidente era que exercían unha posibilidade de fiscalización da actividade pública que vai deixar de existir, ben porque deixa de existir directamente, no caso de que se abola, por exemplo, o Consello Social ou o Consello de Contas, ben porque se priva de medios, como sucedeu, por exemplo, ca Axencia de Protección da Legalidade Urbanística cando o bipartito deixou de existir, e, por lo tanto, o control da legalidade deixou de facerse, por lo tanto, tamén os intereses sociais comprometidos no ámbito urbanístico tamén deixaron de existir. Por lo tanto, conclusións. A primeira de todas, o Estado social como fenómeno histórico, que, por lo tanto, pode desaparecer. En segundo lugar, o criterio de ponderación como criterio de hermeneusis constitucional. Terceira cuestión, nese criterio de ponderación, a necesidade de aplicación de todos os principios que informan o Estado social. Cuarto,
A garantía de control ten dos niveis, o institucional e o de carácter individual, que en todos eles se tengan dado nos últimos tempos un aumento na impunidade do poder, nomeadamente no Executivo, en detrimento do Poder Xudicial, consecuencia desto, deslegitimación do Poder Xudicial como órgano de control dos demais poderes do Estado, mandato, sétima conclusión, mandato ao Poder Xudicial de que asuma o seu papel constitucional de defensa dos valores, sin acudir xa ao propio término de activismo, sino acudindo ao término de arbitrio, pero arbitrio tendo en conta todo o que hai que ter en conta, que é o Estado social no seu conxunto como informador que é dentro do conxunto da Constitución. E finalmente, chamada a conclusión, a sociedade a defensa e a posta en valor do contido do Estado social, porque é o único que nos permite realizar un ideal de civilización que non supoña a rotación ás cavernas, que é o que se está producindo agora. Estamos asistindo a un momento no que hai capas sociais que van a vivir peor que a xente que está morrendo agora e morrendo das condicións xurídicas diferentes e convivindo no mesmo período temporal e espacial, e, sin embargo, están vendo retraídos os dereitos. Moitas grazas.